Bo día a todas e a todos. É para mí unha fonda honra darvos a benvida a este faladoiro inserido nas xornadas de lingua e literatura da CIGA. Quixera comezar expresando o meu sincero agradecemento pola vosa presenza, que dá sentido a este espazo de reflexión compartida. Sabemos ben que o labor que desenvolvemos vai moito máis alá das paredes da aula. É un labor que se proxecta na defensa activa da nosa lingua, na súa transmisión viva ás novas xeracións, é un compromiso sostido co conxunto da sociedade. Un compromiso que non é illado, nin alleo ao que acontece ao noso redor, senón que se entrelaza con outras loitas imprescindibles. Coa defensa dos dereitos humanos, coa xustiza social, coa igualdade, coa protección do medio e coa construción dun futuro máis digno e habitável para todas e todos. Porque educar é facelo desde a lingua propia e tamén formar cidadanía crítica, consciente e comprometida co mundo que lle toca vivir e transformar. Ademais, este encontro anual prodúcese nun momento especialmente significativo para o ensino. Neste curso, no 2025-2026, a Consellería de Educación estableceu unha instrucción que impón a chamada neutralidade ideolóxica nas actividades complementarias, obrigando a informar a Inspección Educativa ao comezo de curso dos temas que se van tratar. Compre dicilo con claridade. Non estamos ante unha medida neutra. Estamos ante un mecanismo que induce o control e condiciona, dende a raíz, o que pode e o que non pode entrar nas aulas. A idea de neutralidade preséntase como un sinónimo de obxectividade, mais esta equiparación é profundamente enganosa. A obxectividade é un principio metodolóxico. Implica traballar con rigor, contrastar fontes, fomentar o pensamento crítico e ofrecer ferramentas para comprender a realidade na súa complexidade. Pero que é a neutralidade? A neutralidade, entendida como ausencia de posicionamento, supón na práctica evitar determinados temas, diluir conflitos e presentar a realidade como se fose plana, sen tensións nen desigualdades. No ámbito educativo, esta neutralidade pode funcionar como unha forma de censura e, sobre todo, como un incentivo á autocensura do profesorado, limitando o que se di, o que se pensa e o que se debate nas aulas. Como docentes, é moi perigoso deixar que isto aconteza, xa que, en realidade, educar non é transmitir contidos de maneira aséptica. Educar é formar persoas capaces de comprender o mundo, de interpretalo e de posicionarse ante el. Deixar que nas nosas aulas entren temas tan actuais e diversos como a memoria histórica, a violencia de xénero, a diversidade, os conflitos internacionais, as crisis medioambientais, os dereitos humanos, é un camiño imprescindível para construir unha cidadanía crítica e responsable. E, por suposto, decidir non abordalos tamén é unha decisión e, polo tanto, tamén é unha forma de tomar partido. Aquí é onde entra a literatura. A literatura é probablemente un dos espazos máis poderosos para abordar a complexidade do mundo. Non simplifica, non pecha respostas, non impón discursos únicos. Ao contrario, abre preguntas, xera conflito, incomoda, interpela. Permite traballar desde a emoción e dende o pensamento, dende a experiencia individual e dende a realidade colectiva. E por iso, nun contexto no que a Consellería de Educación tenta limitar o que se pode e o que non se pode tratar na aula, a literatura convértese tamén nunha especie de trincheira, nun espazo de liberdade. E para falar de todo isto, temos hoxe connosco 4 voces fundamentais da literatura galega contemporánea. Temos a Suso de Toro, unha das figuras clave da narrativa galega das últimas décadas, pioneiro na renovación estética dos anos 80 e 90. A súa obra, que xa coñeceredes, Polaroid, Tic-Tac, Home sen nome, 13 badaladas, Un señor elegante, caracterízase por unha escrita fragmentaria, experimental, que cuestiona a identidade, a memoria, os relatos oficiais, situando sempre a literatura en diálogo coa realidade política e co propio país. Temos tamén con nós a María Reimóndez, autora dunha das obras máis sólidas e coherentes da narrativa actual, atravesada polo feminismo, polo poscolonialismo, a defensa da diversidade. En títulos como O Club da Calceta, En vías de extinción, Desde o conflito ou Cobiza e Multitudes, construe personaxes e historias que desafían as estruturas de poder, amplían os marcos desde os que pensamos e cuestionamos cuestións como o xénero, as relacións norte-sur, o ecoloxismo ou a xustiza social. Rosa Aneiros
cunha amplísima trayectoria literaria marcada pola vontade de conectar memoria presente, proxectando tamén o entorno a escenarios imposibles sobre os que reflexionar. En novelas como Resistencia, onde aborda a resistencia portuguesa, Sibila ou Ano das Cebolas, onde o medio entorno invaden todo, ofrece unha mirada comprometida coa historia recente e cos procesos que dende a reflexión configuran a identidade colectiva. E xa a Patricia Torrado, unha das voces recentes máis interesantes das nosas letras, cunha escrita que pon o foco no esencial, no humano, na denuncia do intolerable e no xusto. Don Carlos e o misterio dos Locecús, Herdar a Fala ou Nakba. Nesta última obra, a autora denuncia o xenocidio do pobo palestino, espindo e describindo a inmensa catástrofe que o rodea desde unha perspectiva contemporánea, contribuindo a renovar temas e enfoques dentro da literatura galega. 4 voces distintas, con trayectorias e olladas propias, pero unidas por algo esencial. Entender a literatura non como un espazo alleo ao mundo, senón como unha ferramenta para interrogalo, cuestionalo e transformalo. En definitiva, un espazo onde ninguén pretende ser neutral. É por iso que este espazo é un punto de encontro para, dende a literatura, pensar xuntas e xuntos como os temas controvertidos pero esenciais que configuran a nosa realidade deben estar presentes no debate público e, polo tanto, nos centros de ensino. Para abrir, deixo-vos unha primeira preguntiña. Que significa para vos, a día de hoxe, escribir sobre temas que poden ser considerados incómodos ou controvertidos? Non sei quen quere comezar, ou se queredes que dea eu... María, sí, veña. Bo día, antes de nada, moitas grazas por convidarme a estar unha vez máis aquí con vosco, sempre un placer compartir espazos e ter a posibilidade de tomar a palabra tamén coas compañeiras e compañeiros da mesa. Penso que é un tema realmente importante, non, o que se nos presenta aquí hoxe nesta mesa redonda. No meu caso, creo que é evidente que para min a escrita forma parte da miña maneira de estar en sociedade, de participar nos debates da sociedade, de intentar intervir, non, a través do que se escribe, poñer temas sobre a mesa que dean para traballar e para falar. Estamos entre docentes, entón é unha responsabilidade que sempre entendo como compartida coas lectoras, coas mediadoras. En ese sentido, penso que está claro que declara que non escribe con compromiso, que escribe dende a neutralidade, xa sabemos que a neutralidade sempre se traduce en complicidade co poder. Vou deixar aquí esta intervención, pero sí que me gustaría dicir que penso que é importante neste contexto falar e que sexades conscientes de que non ser neutral, de que ter unha escrita comprometida ten consecuencias. Despois falaremos disso, igual que ten consecuencias para vos, seguramente no vosso traballo. Ás veces no noso caso as consecuencias son un pouco máis invisibles e o obxectivo de todo o que contarei despois está na procura das alianzas, vale? Entón deixo isto aquí así sobre a mesa para que falen as compañeiras e os compañeiros e despois xa iremos entrando máis en materia, se vos parece. Bo día, é un privilegio tamén poder falar e dirixirme a todos vos. Tamén fui un compañeiro, ahora estou aí xubilado, hai bastantes anos, pero tamén traballei bastantes anos no ensino en distintas modalidades. É un privilexio, sei perfectamente a importancia e o valor e a ética do docente que se pon iso, non? Eu normalmente no meu modo de abordar a literatura non parto da idea de temas, non me plantexo desenvolver literariamente un tema, achegarme a un tema literariamente, senón que realmente desde o comezo, sobre todo, plantexeime ao contrario, teoricei, argumentei, mesmo públicamente, a liberdade do creador como algo necesario, precisamente porque había un contexto na nosa literatura, un contexto moi establecido, onde había que traballar, escribir en base a un programa ideolóxico que era a defensa da nosa cultura, do noso país, dos intereses das clases populares e das injustizas. Entón, eu realmente desde o principio plantexei mesmo a necesaria liberdade da persoa que escreve literatura
para non suxeitarse nin siquiera a ese programa previo. É dicir, defendía a gratuidade da creación literaria. Entón, penso que era un traballo necesario de argumentación, de defender unha posición estética. Sigo pensando esencialmente o mesmo. Agora ben, tamén é certo que parte do meu traballo ás veces plantexei explícitamente abordar un momento histórico ou un tema ou algo a través da literatura. No último libro meu foi así, por exemplo, en algún outro libro, non? De modo que tamén eu participo en ocasións desa función da literatura. Unha das moitas funcións tamén é a desvelar, ilustrar ou abordar unha ferida ou un debate necesario. Non estou tan posto nesta problemática como a compañera. Estou un pouco realmente fora do pensamento práctico sobre estes temas. Pero non sei. Bo día a todas e todos, grazas por este convite e darvos a noraboa. Darvos a noraboa porque se estades aquí e non viñestes hoxe coaccionados e coaccionadas, sodes tamén persoal incómodo, sinto dicírvolo. Penso que a incomodidade é o lugar do que temos que partir. O mundo non é un lugar cómodo para ninguén, nin para os máis cativos, nin para os maiores. Entón, como estamos nun lugar incómodo e ao mesmo tempo a vida non é sinxela, e moito menos os medios de ensino e os centros de ensino, coido que temos que ser, primeiro, responsables, ser moi conscientes de que impactamos noutras vidas. A mí isto pareceme decisivo. É dicir, igual que nós coa literatura, vos como persoal docente impactades noutras vidas. É importante tamén o poder da palabra. O poder da palabra. Ás veces non somos conscientes de que unha cousa que dicimos e que ao mellor non medimos na súa xusta extensión bate noutra persoa e non sabemos que día ten esa persoa, non sabemos cal é a súa casuística familiar, non sabemos o seu medio. E moitas veces o que debía ser algo para pasar por encima, pois é algo que ou nos fire ou de algún xeito nos aupa. Entón, a responsabilidade, a consciencia, porque se estamos aquí, estamos falando en galego, tamén é unha escolla consciente. Se falamos de literatura en galego e se falamos de ensino e coñecementos con toda esta ledicia, con toda esta alegría, pois estamos sendo, o que vos dicía, xente moi incómoda. Penso que na vida, sempre o digo, penso que na vida temos grandes mestres e mestras e eu, así como viña agora de camiño conducindo, dixen, eu tive moi bons mestres, moi boas mestras na miña vida, familiares e logo docentes. Tiven un persoal docente ao meu redor do que só podo estar agradecida. Onte falaba cun deles pola noite e decíame, Dios, voume xubilar, e dixen, coño, que mágoa. De verdad, xuro vos que senti unha tristeza no medio do peito que dixen eu, pero, de verdad, esta xente tiña que ser eterna. Teñen que cotizar máis. E joder, que é isto do ensino público? Hai que traballar hasta máis tarde. É dicir, a literatura, ou igual que o ensino, sempre pensei que ten a necesidade de facer o que facemos cos libros. É dicir, cando estamos lendo un libro, facemos unha alquimia e unha maxia estelvillosa. É coller unha man, meterlle así dentro a alguén nas entrañas, remexer, meterlle a man no cerebro, remexer, sacala e ver que non hai sangue. É dicir, ter a responsabilidade de poder facer iso, de que unha vida non corra perigo por facer iso, e ao mesmo tempo ser decisivos. Por iso digo que estades de noraboa por non estar coaccionados hoxe aquí, por ser xente decidida e incómoda.
a incomodidade é a que nos vai dar a liberdade para crear e para sentir e para ensinar. E ata aquí. De momento, sí. Grazas. Pois será a última, é que vas apañando así do resto, vas abrindo temas e é un pouco complicado. Moitas grazas a todas as que estades aquí, todas e todos, sodes casi todas. A medida que pasan os anos vou atopando máis xente entre o profesorado, moitas as que coñezo desde hai 20, 30 anos, outros os que vou xubilando. Outro día xubilei a unha profe coa que empecé con Resistencia, dando hai 22 anos unha charla con ela nun centro, e xubilase agora e dixe, bueno, pois é un ciclo vital tamén que vai, o meu como escritora tamén e o dela como docente. E entre os máis novos e máis novos, porque hai mestres e mestras que están dando clase aos meus fillos e que lles din, eu nin a tua nai na escola, e digo, que ben. Que novas son. Efectivamente, entón, está sendo así como... É un momento vital moi bonito porque va topando así as distintas xeracións. Eu coincido con Suso, cando me boto a escribir non penso en temas. Non digo, sempre cando publiquei Resistencia, a primeira pregunta dos xornalistas era por que decidiches abordar a Revolución dos Cravos? E que non decidín abordar a Revolución dos Cravos. Tive unha idea cos personaxes que quería contar unha historia e estaba circunscrita nese momento. E evidentemente, cando contas unha historia circunscrita a un momento, vai toda a historia contigo. Pero eu non me plantexo dicir, pois ahora vou abordar tal temática porque é necesaria socialmente. Non o fago así. Que pasa? Que coxeo. Entón, eu empezo a pensar unha historia e estaba pensando unha historia infantil outro día e era unha carreira moi tola dunha avoa coa súa neta, pero de repente vanme aparecendo cousas así que vou metendo e di, Rosiña, aí vas a meter este tema porque senón... Por que? Porque para min escribir tamén é explicar o mundo. Explicar o mundo non tanto os demais, senón a mí mesma. E procuro facer moito, cada vez máis de abogado do diaño. No sentido en que, cando empecé a escribir hai moitos anos, e sempre o conto que cando publicaba un libro e vos pasará, vos sempre pensabas que iba a pasar algo, non? Estaba o libro no escaparate, despois inicialmente non pasa nada, se empeza a pasar, pois a contagotas cando chegan as lecturas. Pero eu tiña esa inocencia de que o texto era meu, non? Entón, cando viña algún lector e me decía, por que este personaxe? E eu sorría e decía, que saberás ti? E agora cada vez máis son consciente, despois de moitos anos, de que cada vez hai menos de min no texto e máis de quen me lê. E iso é moi importante para mí como autora, ter a conciencia sempre de que estou mantendo un diálogo en silencio con quen lê. E nese diálogo en silencio o que procuro é abrir temas e normalmente non dar moitas respostas, porque creo que cada quen ten que ter o seu exercicio crítico tamén cando lê, e ás veces non é necesario contar todo. E sobre todo nas escolas partemos dun prexuizo que é terrible e é que pensar que nós somos quen lles ensinamos a eles, e moitas veces son eles que nos ensinamos. Porque moitas veces cando os meus fillos veñendo, o meu fillo e a miña filla veñendo ao cole, as maletas que traen dos nenos e das nenas que están ao seu redor, calquera novela nosa, que era bastante curta. Partimos dese vamos a ser neutrais, vamos a ser obxectivos, porque llevas a contar a un neno se ten o seu pai no cárcere provisionalmente porque lle estaba pegando a súa nai. Que susto vai levar por algo que lle conteu? De verdade credes que vai levar algún susto? Que susto vai levar esta nena que cando tivo que facer unha redacción outro día no instituto, en clase de francés, e todos contaron a mellor viaxe da súa vida, todos contaron aquel día que foron a París, que foron de acampada, e ela contou a súa viaxe en patera. Que pensamos que lles estamos contando? Que lles estamos descubrindo algo que eles non teñan na casa? Moitas veces as súas realidades son inmensamente peores. Eu cando procuro dialogar é que eles, ou polo menos o que a mí me gusta como escrita, é poñelos nun sitio incómodo, que é o que dicía Patricia. É que nós cando lemos sempre pensamos que somos os guais da película, porque somos os lectores e as lectoras, pero a mí os personaxes que me gustan son aqueles que sacan, que chegan á túa parte escura, e que de súpeto non eres tan guai como pensabas, porque con este personaxe acabas de poñerte e dicir que no fondo tamén son un pouco racista. E no fondo eu tamén din por feito que este personaxe no que durante 20 páxinas non me dixeron nada e me acaban de decir que a súa pele negra, din por feito que era branca. Ou que neste personaxe na que no principio din por feito que era un home, resulta que é unha muller. Entón, moitas veces non é necesario
contar todo, e moitas veces o que nos contamos como autores e como autoras está en como escribimos nese proceso de escrita, que por suposto que erguemos bandeiras nos nosos textos, pero son bandeiras que non necesitan ser esfarrapadas así pola cara e que lles ceguen, cando moitas veces son as persoas que están lendo que ven moito máis incluso nos nosos textos do que somos capaces de ler. Entón eu, cando escribo, procuro non contar moitas veces todo, sino que sexa cada quen que faga o seu exercicio crítico, porque a objetividade non existe, a neutralidade non existe, sempre fago o mesmo exercicio nas aulas. Se ti, como te chamas? Si ti? Mariluz. Mariluz. Que tal, Mariluz? Se eu describo a Mariluz, e pido a Patricia que describa a Mariluz dende aquí, a súa descripción será completamente diferente a que faga Carlos desde atrás, porque ve algo diferente. É o mesmo, pero a posición dende a que está vendo é completamente diferente. E se eu pido a Patricia, a súa descripción vai ser completamente diferente, sobre o mesmo feito, sobre a mesma persona que está aquí. Entón, todo a nosa ollada está condicionada polos nosos valores sociais, culturais, políticos, religiosos. Entón, esa neutralidade, cale, non existe. O que temos que procurar, ou eu procuro, é alguén que che formule preguntas, non que che dea necesariamente as respostas. Que cando ti estás lendo digas, e se fose eu, que faría? Non, entón aí, dende a literatura é moito máis doado, moitísimo máis doado. Por que? Porque eu entendo que moitas outras materias o mellor vos resulta máis difícil expoñer, pero dende a literatura, coa creación de personaxes e de determinados personaxes que te meten o dedo no ollo, é moito máis doado facer ese tipo de preguntas. E si quería sacar tamén un tema que un pouco tamén metervos o dedo no ollo a vos, e é que en todos estes anos que levo, seguramente María ten a mesma percepción, Suso ten a mesma percepción, Patricia ao mellor tamén, tes máis nova, detecto moito máis medo no profesorado. Sí. E moitas veces o que se falaba da autocensura, entre profes coas que empecé eu, e maioritariamente profes, hai 30 anos, dos temas que sacaban en aula, de como se abordaban, agora, e ollo, as profesores vos. E tamén a vosa responsabilidade, que eu sei que e somos perfectamente conscientes, que o peso burocrático, que todo o que tedes que facer, que todo o que se vos pon en riba, todo eso existe, é certo, pero vos sodes as profes e os profes. E eu cada vez que me chego unha profe dice, non, gustame moito este libro teu, pero claro, pois esa cousa, e teño moito medo que me veña un pai a berrar. Si pasa. E si pasa moito. Entón, eu creo que non por devolvervos a vos agora a responsabilidade, pero tamén temos que pensar niso da autocensura, e que somos nós cando decimos, non, es que este autor non o poño, esta autora non o poño, porque claro, este tema vai me dar moito traballar en aula, me vai implicar que vai haber algún pai que me veña a protestar. Sí, supoño que es de historia tamén. Os de matemáticas o mellor non, pero que dicir, estamos tratando e abordando temas da actualidade, e a actualidade merece un debate. Nunha postura só. Eu quería, apuntar un poquinho nesa liña, que sí que é certo que temos esta instrucción, pero tamén temos unha lei que nos ampara para tratar unha infinidade de temáticas na aula e que estamos totalmente cubertas. É dicir, esta situación que estás expoñendo acontece moitas veces con algunhas temáticas, moitas que teñen que ver con cuestións de xénero, e que claro, é que aparece unha violación, pasa a veces, non? É como, nós realmente temos un marco normativo que nos ampara legalmente para que podamos tratar, que moitas veces é casi máis unha autocensura, non? Que realmente sí que temos esa cobertura legislativa, a pesar de que se nos queira amedrentar. Entón, que eu creo que moitas veces tamén temos que dar un paso para diante de, a ver, imos traballar o que queiramos traballar, non? Porque senón, ao final, acabamos limitando moitos temas que... Eu a este respecto gustaríame tamén dicir unha cousa. Meu avó dicía que as cousas tamén as hai que tomar de quen veñen. Pensado unha cousa, hasta aí nada tivemos a un responsable de ensino que dicía que as docentes erades persoas ociosas. Ollo ao dato. Eso, persoas ociosas. Pero e logo pensade en que tendes aí nas portas tamén a un señor veterinario que logo foi alcalde, que chegou a unha gala do 8M dixíndolle ás señoras
que eran moi buenas para dar corriente e tocar las narices. Ou séxase, que coidadiño con estas cousas. Hai que tomalas de quen veñen. A literatura, como ben dicía Rosa, permítenos ser tremendamente directas na escrita. É dicir, abordar o tema dun xeito que ao mellor no noso día a día, no noso estar cara a cara con alguén non facemos. Entón, iso é decisivo. E logo, a nivel ensino, eu tamén estou con Rosa en que sí que se nota menos valentía no profesorado. Vou vos poñer un caso. Eu son nai, ademais de todo o resto das vidas paralelas que levo, porque hai que ter traballos alimenticios e ademais dos alimenticios logo hai que poder sobrevivir no día a día. Ás veces sempre penso, digo, que ben me viría a min unha casa lá no alto, non ter relación con xente, e logo acórdome dun coach que temos de traballo así a nivel internacional que nos di: recordad que a vosotros os gusta la gente. E dices, me cago hasta na chispa. É dicir, son cousas un pouco curiosas, non? Vos pensade que tamén vos gusta darlle clase á cativada, ainda que ás veces vos tiredes dos pelos. E vou vos poñer un caso. Eu fixen filosofía. A mí marcou unha vida ese señor que se vai a xubilar, que foi profesor de filosofía, que nos daba aulas. A primeira hora da mañá dun luns, pensade dar filosofía, falar de Heidegger, de Habermas, de Hannah Arendt, esperar que todo un instituto non se durma nesa primeira aula. Conquistounos o primeiro día, chegou e dixo: tendes todos un 10. Dixemos, re Dios. Téñense que confabular, poñerense os astros todos así moi de canto, para que empecemos a baixar puntos. Foi unha cousa de dicir, sair motivados ao ruedo, veña, va, agora que non hai toros, saiamos ao ruedo igual. Este señor conseguiu dicir, bueno, veña, entre todos poñemos un café, algún que faja un día un biscoito, e acabamos dando aulas, 22 rapaces que éramos naquelas aulas, todos boquiabertos, disfrutando dun café ás 8 da mañá dun luns, ou dun colacao, ou dunha infusión, bocabertos. Aprendemos de filosofía, que fomos o único ano que fomos todos a selectividade optativa de filosofía, e dixemos, mima, vamos a comer o mundo. E é así, é dicir, é esa valentía. Eu botolle en cara ao profesorado, non a vos, porque xa vos dixen, estades hoxe aquí cohesionadísimos e non sodes nada incómodos. Boto en cara esa falta de valentía, veredes, sobre todo cando ven os cativos. Eu teño un fillo de 12 anos agora, e cando era un pouco máis pequecho e se erguía así medio dormido, vestíase, ás veces acababa co pantalón posto do revés, estas cousas, porque se levantaba moi dormido, e dicía, che, mamá, podo poñer un pouco a tele? E dicías ti, Patrulla Canina. Estaba claro. Pois o tío chegaba tan dormido que estaba, sentábase no sofá mentre lle facía o almorzo e poñía o telexornal. E dis, red flag, escapemos todos de aquí. Isto só pode ir a peor. E ti estás espremendo dúas laranxas pensando que o día só pode ir a mellor, vale? Nunca vai a mellor, porque de repente escoitas un señor que tiña daquela 8 anos que che di, mamá, estaba eu pensando, e dis, merda, fajo unha morta, tiro mai no chan e fajo que non escoitei, vale? Xa está, e dixe, estaba eu pensando así a frase, entonces dis ti, merda, non me podo facer a morta, veña, vamos. E di, estaba eu pensando que hai refuxiados de primeira e refuxiados de segunda, 8 anos. E quedas con cara de parva, entonces faxo que di Rosa. E dis, vou pensar a señora Rosa Aneiro que di, fagamos que nos den eles as respostas, non vamos facer nosas preguntas, vale? E digo, Yelo, por que dis iso? E di, porque mira, o ano pasado estábamos con Ucraína, saíamos do colo o Día da Paz facendo bandeirolas en azul e amarelo, e este ano que? E logo un rapazo que intento non levalo comigo a actos que el non queira ir, pero resulta que temos amizades do mundo árabe.
Entón, as cousas fálanse. Por que non afrontar un tema é un craso error? E sobre todo dentro da docencia, aí sí que estades todas e todos mortos. Non afrontar un tema é o peor que nos pode suceder. Dar coñecementos, os coñecementos chegan a nós, dun xeito ou doutro. Pero a actualidade danos un xogo que é o que nos vai a marcar o resto das vidas. É ese impacto primixenio do que vos dicía eu antes, o meter a man nas entrañas e a remexer. Entón, falta valentía. O meu fillo veu comigo a varias manifas pro pobo palestino e dixo, mamá, vou coller 4 cartaces, levos para o colexio e xa está. E o tío iba a comer o mundo, vale? Iba a comer o mundo e eu dicía, vas papar unha hostia. Vas mallar unha tan gorda cando chegues ao colexio. Chegou o tío cos cartaces, cas pegatas, con todo. Vamos a falar disto porque non podemos permitir que o mundo non sexa isto. E diste, vale, as utopías só nos serven para seguir andando. Perfecto, vai, vala mallar, vas quedar sen dentes. Eu seino. E claro, ás 2 da tarde recolle o rapaz no colexio e venche co cartaz esfarrapado. E dixe, mamá, a directora díxome que isto aquí que non se pode facer, que a política non entra. E digo, meu Deus, a política non entra. E claro, o rapaz colapsa porque di, Ucraína sí que entra, é política. Palestina non entra, porque está alén dos mares. Entón, olliño con estas cousas, olliño con estas cousas porque perdemos credibilidade. E un docente único que non pode perder é o respeto, a valentía e, sobre todo, a credibilidade. Se me permitides dicir unha cousa, porque eu non son docente e cando me chamaron para esta mesa, María sabe o ben, eu dixen que eu non les ia dicir ás docentes o que teñen que facer porque non é a miña tarefa, non? Pero sí que quero dicir que eu non vou facer unha análise comparativa, pero na miña experiencia o espazo docente é un dos máis amables, polo menos para os meus textos. E iso tamén hai que recoñecelo, porque o resto da sociedade, ás veces poñemos moita responsabilidade no ensino, e cuidado cando comparamos con outros espazos, porque é certo que no meu caso, eu non escribo para que a xente, escribo para que algunha xente se incomode, pero sobre todo para que outra xente se sinta cómoda, a que nunca nos sentimos cómodas no relato hexemónico. Entón, claro, eso da comodidade ou da incomodidade depende moito dende a perspectiva de quen a vexamos. Tamén penso que a literatura normalmente, digamos, a literatura hexemónica foi por detrás sempre da realidade. Eu como persoa non heterosexual, pois podo dicir perfectamente que a literatura foi maioritariamente o que se nos deu a ler por detrás das propias experiencias vitais das persoas. Eu cando escribo procuro que esas experiencias estean tamén no relato literario e que nos axuden a través de, como ben dicíades, a literatura é un espazo que nos dá para vivir e para ter acceso a outras experiencias e para para pensar. Eu tampouco, cando escribo, non escribo pensando en temas, por moito que a crítica insista en que son unha escritora ideolóxica e que fago novelas de tese, pois eu tampouco escribo dende esa perspectiva. Pero a miña obra si se lee así oficialmente porque, claro, incomoda a quen non debe. Pero nese sentido penso que se comparamos con outros espazos, o espazo do ensino é un espazo onde as novelas, os relatos, os poemas que se fan nun lugar non hexemónico sí que se utilizan como semente, como ferramenta, e iso hai que recoñecelo sempre. Eu non teño capacidade para dicir para cuantificar se é máis menos agora ou antes, pero sí que teño a experiencia vivida de ser un espazo onde sempre sinto que estamos traballando conxuntamente. Se alguén dá a ler textos meus, pois obviamente xa hai unha afinidade de partida, estamos traballando os textos, as persoas docentes e eu, se dá a casualidade de que físicamente estou nese espazo, para poñer certos temas no debate, para dar voz a aquelas alumnas e alumnos moitas veces que fican silentes e que non teñen legitimidade colectiva para falar. Os textos dan tamén esa legitimidade colectiva para falar, e dende aí, xa digo, eu penso que polo menos dende a miña perspectiva, o espazo docente é un dos máis amables para que tratamos temas que son incómodos para o grosso da sociedade.
E perdón, que No, xenial, vai, María, faltaría máis. Efectivamente, ao final, a escolla que as docentes facemos a hora de propor lecturas de alguna maneira é tomar posición, é dicir, propoñemos traballar unhas temáticas ou outras. Entón, un pouco na liña do que dis. Interésame, falabades de incomodar. Pero tamén comentabas ti, María, o feito de que a escrita, e sobre todo cando na escrita se traballan ou acaban surxindo ou fluindo según que temáticas, tamén a vos, como creadoras, vos pode levar a ter consecuencias. Comentábalo ti nun primeiro momento. Gustaríame tirar un pouquiño por aí e coñecer un pouco cales poden chegar a ser esas consecuencias, tamén esas mans amigas, esas aliadas que nacen, non? Sentides que na vosa creación hai límites explícitos ou implícitos sobre o que se pode contar e sobre como se pode contar. E casi che volvo a iniciar contigo, María, un pouco porque eras a que poñías este tema en riba da mesa, se pode ser. Bueno, para que me coñecedes xa sabedes que eu levo moitos anos falando disto porque penso que é moi importante que as violencias se poñan no espazo público, non? Sen dúbida, e aquí si vou facer unha pequena liña temporal utilizando a miña experiencia persoal porque non me sinto autorizada para falar das doutras que tamén coñezo, para que sirva como mostra, vale? Non é por un afán de falar aquí do que me pasa a min, senón para que sexa como un síntoma do colectivo. Como dicía, eu levo moitos anos nunha situación de exposición na que recibo violencias por parte da crítica. Trouxen algúns exemplos, non nos vou ler para non copar espazo das compañeiras e do compañeiro, pero bueno, se queredes despois se tedes curiosidade tamén vos amoso algunhas mostras. Violencias, pois, dende un señor que se dedicou a brincar os cartéis coa miña cara na Feira do Libro da Coruña, que é unha situación, bueno, unha persoa que non sabemos por que fixo iso, acosos, bueno, unha serie de situacións que calquera muller que estea no espazo público e que teña unha voz crítica, precisamente falábamos non da neutralidade, que nos neguemos a estar nese espazo de neutralidade, pois imos padecendo ao longo do tempo. Para min xa digo que é moi importante visibilizalo, porque detrás diso están tamén violencias cara a outras indirectamente, non? É como un sinal de advertencia, eu chamo unha orde de afastamento, oye, non sexas como, sabes, non te signifiques desta maneira, porque a consecuencia vai ser isto, non? Claro, eu sempre procuro que estas violencias sexan productivas, non? Por desgraza, pois están aí, pois a raíz, por exemplo, bueno, que non sei como chamarle, vou dicir recensión para ser neutra, vale? Que publicou un crítico sobre vías de extinción, cun contido bastante, bueno, si creo que despois lémolo e opinades vos. Pois unha dos resultados diso foi a creación da SEGA. Unha das persoas que se irritou foi Begoña Camaño, por exemplo, non? Entón, bueno, son, digamos que procesos moi constantes e moi continuados. Agora, últimamente, sí que vexo outro fenómeno, ainda peor, que é o proceso previo. O sea, ata agora recibía violencias no proceso posterior á publicación, non? E, bueno, pois, as redes e demais, xa non imos entrar aí. Pero agora estou empezando a ver un proceso previo. É dicir, hai algúns temas, sobre todo temas que teñen que ver con non molestar a persoas que están dentro do sistema literario. Isto é meu inicio de análise, vale? No que estou agora. Vou traer o exemplo deste libro, A Casa do Amo, non sei se o vistes falar del, que foi publicado inicialmente en Xerais, que trata pois o discurso colonial e racista na literatura galega, que eu escribín coa afán e tamén coa conciencia de ser unha voz visible e que pode, digamos, permitirse utilizar o espazo para botar luz sobre como, dentro da literatura galega, históricamente, fomos construindo un relato sobre as nosas outras que fai que o vosso alumnado que tedes, que obviamente non é todo branco, non? Sinta un desafecto moitas veces pola literatura, bueno, xa non vou falar da española que non me compete, que ese proceso é necesario en todas as literaturas europeas, pero bueno, a mí o que me compete é a literatura galega. Ben, pois este libro analiza exemplos, está moi contextualizado no sentido de que non é un libro de sinalar
a tal autora ou autor, sino que incluso hai autoras que están nos exemplos positivos e negativos, sino que é algo que percorre, non, a nosa maneira de escribir, o noso sistema literario. Eu escribín o libro como unha ferramenta tamén para establecer diálogos e conexións con esas persoas racializadas que eu espero que algún día escriban tamén en lingua galega, ou polo menos para iso escribín este libro. Bueno, o libro esgotouse moi rapidamente e non foi reeditado. A editorial aduciu motivos económicos, eu non teño máis explicación que dar, pero bueno, sí que nunca me acontecera isto. Por fortuna, pois unha editorial de Cataluña retomou o libro e volveu a editar e ampliámoslo e demais. Pero bueno, sí que para mí foi un síntoma de tema que é complicado tratar por parte das propias estructuras literarias, cando, dende o punto de vista das persoas que leen, si se traducía como un tema necesario, porque a xente estaba lendo, foi un libro que se comentou moito, e que espero que se siga utilizando para o que é, non? Porque é unha ferramenta. Unha última experiencia, que tamén vai no mesmo sentido, pois tiña unha novela asinada xa co contrato, cun adianto, que se me retirou de publicación, porque podía molestar a algunhas persoas do sistema literario galego. A novela trata a violencia sexual nos espazos académicos e nos espazos literarios. Este caso pareceme especialmente preocupante porque non vou entrar agora nos detalles de por que se chegou a esa situación, non? Pero sí que me parece especialmente preocupante porque cando non podemos tratar ni sequera na ficción as violencias que se están dando porque vivimos as autoras rodeadas de agresores, de pederastas, de situacións quero dicir, nas nosas vidas colectivas, é moi difícil para as vítimas falar porque as consecuencias, como vos estou relatando, as miñas son consecuencias, bueno, pues, para mí son graves, obviamente, pero bueno, quero dicir, son cousas menores, que saia un libro, deixe de sair, tampouco é trascendente para a humanidade. Pero se o extrapolamos as consecuencias das vítimas cando falan, pois é algo que nos debería dar que pensar. É dicir, hai unha reticencia a hora de falar dunha maneira, digamos, mesmo no literario, non? Pero que se transparente a realidade. Bueno, pois aí xa hai tal prevención que nin sequera xa é previo, non? O sea, que se impide que os textos saian. Claro, para min isto é algo novidoso e bastante desacougante, porque penso que se iso me pasa a min, que son unha persoa que levo publicando máis de 2 décadas e que teño unha visibilidade, teño unha columna no xornal, quero dicir, non son unha persoa que viva aí, bueno, pues nunha situación, digamos, desprivilexiada dentro do sistema literario. Claro, o meu interrogante é que pasa coas que non están nin sequera nese nivel de poder falar aquí convosco hoxe, non? Bueno, para min son cuestións que me están remexendo moito e que non teño o sea, porque o tema é este, non, sino tampouco tería por que comentalo públicamente a primeira vez que falo destas cuestións en público, pero bueno, creo que no contexto no que estamos falando tamén é importante que se coñeza que estas cousas pasan, non? E que por iso é tan importante o vosso traballo, porque, como dicía antes, nese proceso de alianzas, se algunhas escribimos para que certos temas estean no espazo público, podíamos falar deles, pois claro, evitar que certos textos saian implica tamén evitar eses debates e eses diálogos, non? Entón, bueno, aí onde esas alianzas son tan importantes e onde todas podemos facer o noso traballo na medida na que se nos permite, que as estruturas o permiten. Por iso tamén son bastante, quero dicir, no contexto da mesa, non? Entendo a dificultade de traballar contra esas estruturas porque as estruturas mesmas intentan poñernos a trancos, non? Pero bueno, eu sempre confío na creatividade e na resolutividade e sobre todo no traballo colectivo, non? Que xa comentaba antes, pois igual que apareceu a SEGA, pois aparecerán outras vías, non? De seguir traballando, porque penso que xusto agora coa extrema dereita, con tantas cousas, é o momento máis importante para revisarnos internamente. Non podemos utilizar a nosa posición non hexemónica e o sistema literario, que perdemos tal e que a edición está non sei como, para evitar que entren certos debates, porque as feministas sabemos que ese é o proceso de toda a vida, non? E xa o das mulleres e demais parroquias xa quedará para logo. Non, é que o momento é agora, porque cando é máis crítico falar destas cuestións.
Quero darche as gracias por compartir con nós estas experiencias, porque en certa maneira non deixas ti mesma de expoñer unha situación de censura, bueno, de críticas e acoso que sufriches, máis tamén de censura dentro do sistema literario, que ao final non deixa de ser un pouco o proceso que se pode estar dando dentro do ensino, esa autocensura da que falábamos. Entón, moitas gracias por partillar con nós esa situación e, bueno, para que sexa tamén un pouco fonte de inspiración, non, para o traballo que nós temos que desenvolver. Suso, non sei se che gustaría compartir así tamén algunha idea con respecto a isto. Moitas gracias. Bueno, o poder da literatura precisamente é esa capacidade de abertura, de fermentar, de abrirse, de desencadenar procesos de cuestionamento, da imaginación. O que acaba de facer agora, por exemplo, María, pois é sintomático, non? De repente entra no tema, entra a experiencia personal, con toda a intensidade de como experimenta ela cousas que lle ocorren, e que logo podemos comprender que son procesos sociais tamén, máis amplos, pero son experiencias personais. A literatura, efectivamente, arranca sempre da individualidade, do único, non é o xenérico, non é o tema, senón é o que se experimenta. Entón, en ese sentido, pois creo que está moi ben que nos reconduce ou nos sitúa no que é verdadeiro debate, no que é a intensidade da literatura. Hai moitas cousas agora xa sobre a mesa. Unha delas é o tema do marco, do contexto e dos límites, non? Da literatura, dos límites da expresión que existen, que se nos poñen e que existen, non? Efectivamente, a principios dos anos 80, cando eu empezo a escribir, había un contexto determinado que un libro que eu pensei mesmo que nunca me sería editado, encontrei un editor que estaba realmente un pouco tolo, era un tío culto, pero a verdad un tío desencadenado. Editoume Polaroid, non? Entón, Polaroid chegou a entrar en centros do ensino. É un texto que aínda hoxe é un texto realmente un explosivo, realmente en moitos sentidos, non? Entón, naquele momento entrou en centros de ensino e desencadenou, creoulle problema a persoas, a docentes que o introduciran. Eu entendo que o criterio claramente que nos levou a situar ese libro na aula era a idea de que querían un instrumento, un libro que fose, que motivase, que sorprendese, que motivase o alumnado, e entendían que era un instrumento válido para iso, e incluso que os motivase a ler en galego e tal. Efectivamente, o texto funciona, porque claro, é explosivo, entón a xente tolea e ocorren cousas. Efectivamente, houbera problemas, e tiveran problemas. Os docentes tiveron problemas de pais, queixas de pais naquele momento. Foron persoas realmente valentes, sorprendentemente valentes, eu non me teria atrevido. Atrevime a escribirlo, pero non me teria atrevido a poñerlo na aula. Persoas moi valentes que buscaban un resultado, non? Hoxe sería naturalmente imposible. É dicir, os contextos cambiaron. O principio dos anos 80 era un contexto social e político na sociedade no que había unha búsqueda, estábanse experimentando os límites, precisamente, da expresión. A información que existía naquele momento, a opinión que se expresaba naquele momento públicamente, hoxe non se poderíase, pero crearía problemas, sería discutido. Naquele momento había nos quioscos, nas librerías, nos xornais, mesmo nos medios de comunicación, cousas que hoxe non se emitirían. Entón, cambiou o contexto moito, evidentemente. Realmente, agora, o que motiva a mesa de hoxe entendo que é unha directiva. Cabería plantexarse políticamente, é unha directiva política, cabería plantexarse políticamente se debe enfrentar directamente ou non
ou se se debe seguir vivindo obviándoa. Desde logo, se houber alguén con esa disposición de facelo, se vise a si mesma esa persoa con capacidade de decir voume meter nun lío, pois efectivamente quizás sería oportuno políticamente, e logo debería implicarnos a moitas outras persoas que aínda que non esteamos ou no ensino, pero debía buscar un respaldo social, crear unha movilización, non sei se ten sentido ou non, se buscar unha resposta política mobilizadora ou non a iso, conflictiva, plantexar o conflito ou non, non sei. Noutras épocas da miña vida fui sindicalista, fui un militante moi activo, pero agora non sabería dicilo, non me plantexo ese punto de vista, non? Pero efectivamente plantexa unha cousa. Logo tamén eu pouco podo aportar sinceramente a todo isto por un motivo. Estou agora a revisar a miña vida, digamos, a miña vida pública, digamos así, non? Estou a escribir, repasando para atrás, encontrome con que asistín a un proceso de cambio total. Eu agora son o único fulano entre catro mulleres. É dicir, isto non ocorría naturalmente a finais dos 70, a principios dos 80, cando eu me plantexo de escribir e empezo, non? Naquele momento todo éramos tipos, fulanos. E había unha ou dúas, tres ou catro persoas que aparecían naquele momento que aparecían, e sobre todo envoltas en colectivos de poetas, pero, por exemplo, prácticamente non había narradoras naquele momento, ou eran algunhas grandes escritoras como Xana Torres, pero xa pertencían a unha xeración moi anterior, e eran tamén figuras solitarias. Éramos todos fulanos. Ou non se publicaban, ou non se publicaban, as narradoras que non existían, quero dicir, non se publicaban, non que non existisen. Xa, bueno, perdón, sí. Seguramente existían. Refírome públicamente, o ser o escenario social. E, de feito, pois estaba a testosterona, non? Os debates entre un escritor con outro, Casares con Ferrín, discutían públicamente, eran todo unha cousa moi pelea de gallos, non? Era así, e realmente ese era o escenario. Non cambiou completamente todo. Incluso estou recordando agora perdón, estou me estendendo agora un mellor demais, pero bueno, logo acabo. Recordando unha escena particular personal miña nun momento, nunha célula, nunha organización clandestina, no ano 74 debeu ser, cando unha responsable plantexa o tema do feminismo. E entón me plantexa o tema de que debían ser as decisións todo paritario, non? Entón, eu recordo que dixen, pareceme injusto porque o que hai que tomar é as decisións, as responsabilidades en base ás capacidades e a capacidade de traballo e ao que tal. Eu estaba aplicando a lógica na que me educara e na que vía, e que era a lógica que tiña. Entón non podía comprender, estou falando do ano 74, sede comprensivas comigo, e eu era rapaz de 18 anos, é dicir, entón plantexábamos o tema de decir, isto é injusto, é dicir, estás preteritando o traballo e as capacidades de outra persoa. Entón non podía comprender todo o que logo fui aprendendo, non? Que era a necesidade de corrección, precisamente de corrixir esa situación, non? Entón, claro, eu entendo agora perfectamente, creo que perfectamente, que todo o que se fai hoxe ten que ser a través do prisma do feminismo, non? Todo combate social, toda crítica, toda movilización, toda a interpretación dos conflitos teñen que ser interpretados a través do prisma do feminismo. Pero, bueno, é unha cousa que me levou toda a vida a aprendelo, non? E entón, realmente, bueno, non sei, onde fui a parar? De corte, sabe? Hai cousas anotadas todavía. Seguro? Sí, xa falei. Bueno, eu botarche aí un cable, Suso, porque todas aprendemos todos os días e todas somos máis feministas todos os días. Teño que decir tamén que vou intentar
xuntar estes dous temas dos que viñamos falando, vale? Eu, por exemplo, son unha persoa que sí que adoito escoller temas. Así como me deixo ir cando estou escribindo, sí que adoito escoller temas. Son das que pensa que temos a responsabilidade de facer un pouco o que dicía María, de poñer o foco en quen nunca se puxo antes, e tamén temos a responsabilidade de facer os libros que a nós nos houbese gustado ler cando éramos cativas. A primeira obra que publiquei, Don Carlos e o misterio dos lucecús, tamén saiu así ao público xeral grazas a unha editora tola, a única editora que temos a día de hoxe, bueno, non, a única non, a que hasta hai pouquiño era unha das únicas editoras galegas mullera que chegaba despois a estas reunións de editoras de todos os señoros fulaners que chegaban ali e dicían que era o mellor para o mundo editorial galego, con esa voz así dende alá, e que a anulaban tamén nas reunións. Dixo ela: mima, vos fochedes algunha vez, unha pregunta así en xeral, fochedes algunha vez a unha festa destas de parroquia? Sabedes de lo que son os foguetes de 7 estalos, non? Estos que non iluminan un carallo pero que fan un ruido atronador. Efectivamente. Bueno, pois ela dixo: a min isto soname algo, este libro querme sonar algo. Díjolle: sí, a un foguete de 7 estalos. Eu aí escollín os temas. Había tema medioambiental, había tema de violencia, había unha rapaza que estaba transicionando, e teño que dicir que é un libro moi pequeniño, aparentemente moi amable dende fora. Cando chegas á capa dis: oi, que dulzura, que cousa, que todo, isto non pode matar ninguén. Esos son os mellores, porque sabes que deixas todo sementado de damnificados así como te poñas. E teño que dicir que cando chegaba así a algún centro, estaba a xente que era moi aperturista, que dicía: cantos temas deixas abertos, e ademais, non son uns temas que den respostas dentro do propio libro, senón que deixan como ese caldiño de cultivo así como que dis, como estas comidas árabes, que non sabes se che gustan ou non che gustan porque están moi especiadas, pero que non podes deixar de probar. Porque dis: gústame esta sensación de estar aí nun mundo descoñecido pero que me senta ben. Entón, teño que dicir que cando eu iba a algúns dos centros había profesorado moi aperturista que dicía: canta cousiña deixas así aberta que se pode tratar despois en aulas e demais, e había quen dicía: o libro moi ben, pero a chegar aos últimos capítulos arrítanse nos pelos todos así das costas, e dis: mi madriño Carmen, como abordamos isto, non? Nese caso temos que dar grazas a que teñamos editoras e editores en Galicia que estén un pouco taraos, porque iso é bo síntoma. É bo síntoma tamén porque vos digo, porque eu tamén estive no mundo editorial, unha das miñas vidas paralelas, hai uns anos foi tamén ser editora, e lémbrome de ter un libro fantástico nas mans, maravilloso, unha alfaia destas de que dis non moitas páxinas, pero como en tan pouquiñas páxinas se poden decir cousas tan fundamentais que nos cheguen a todos. Eu penso que algunha vez teño contado en algunha xuntanza, María, penso que sí. E ao mellor podemos tido que agarrar nunha destas. Lembro, xa saíra o libro, o señor este en cuestión non lera o libro, vale? Formaba parte da editorial na que eu traballaba, pero o señor non lera o libro. O señor o vía que salían libros, que se poñían en riba dunha mesa, e de súpeto agarrou de libro. Mirou así por detrás, porque aquela editorial poñía as caras das autoras e dos autores por detrás, e só lo dixo 2 frases. Quedei morta para a semana. Dixo: pero nós publicamos a mulleres tan novas. E dixen: quieto, que vai ser unha tara ser muller e ser nova. Entón, a partir daquela dixen: pois sí, temos que dar voz, é o que dicía María, a tanta xente que non se coñece. E logo, falando xa e que ten moito que dicir tamén, e logo, xa indo a parte de censura, todas sufrimos censura. Ao mellor, dentro do sistema literario galego tamén, porque hai que recoñecer, e estades comigo, as que estamos aquí en mesa, en que é un sistema endogámico, ás veces endogámico demais,
tanto a nivel editorial como a nivel existe tamén moita envexa por detrás. A nivel crítica literaria estamos un pouco alienados, verdade que sí, María? Parece que a mesma xente sempre copa os mesmos lugares e ou eres da corda ou non existes. A min pasoume. Eu teño que dicir, vichedes este libro en algún dos medios? Solo nun. Este libro foi o pasado setembro premio de poesía Concello de Vilalba, un dos máis antigos de Galicia, dos de maior cantidad económica, e non se falou del, pese a falar de Palestina. Por qué? Porque esta señora que vos fala estivo tamén metida en temas de política. Unha señora significada políticamente e de esquerdas. Pero que pasa tamén como no sistema literario, se eres dos nosos, hai temas dos que non se pode falar, porque os nosos non, os demais sí, pero os nosos non. A xente que traballa con nós é toda feminista. Cuidado conto, é toda feminista e sempre está no bando correcto. Xa que imos falar de pensamento crítico, e que esta era a mesa de pensamento crítico, fagamos esta crítica tamén. Eu tive un conflicto político, eu fui concelleira nun concello daqui da Bisbarra e, ademais de ser unha persoa tremendamente incómoda, teño a mala manía de ser tremendamente directa, porque algún docente no seu momento me dixo que ser directo era a maneira de chegar a onde querías chegar. E, curiosamente, foi dicir que estaba sufrindo un acoso tremendo dentro do partido no que estaba inserta por un señoro e queixarme diante das miñas compañeiras a todos os niveis para que se me vetase. Non se fala de min dentro do espazo, é dicir, cando Patricia Torrado sacou Don Carlos e o misterio dos Lucecús, Patri, ven por aquí, que che presentamos o libro en donde sexa. Malo será que os nosos non veñan e non merquen o teu libro. Polo menos, eso xa son ventas, non? E parece que yo tens que estar agradecida. Ollo iso. Resulta que as posteriores edicións de outros libros que viñaron saindo non interesaron. Compañeiras na escrita que de súpeto deixan de falarte incluso nas feiras dos libros cas que coinciden, que fan que non te ven, que non levan os teus libros que antes levaban aulas, agora non os levan tampouco porque non interesa, aínda que o tema sexa interesante, é dicir, interesa o tema? Sí. Interesa a nosa escritora? Non. É unha señora conflictiva, tremendamente incómoda. Fala de que dentro dos nosos non todos somos feministas. É que incluso podemos agredir a outras persoas. É que se veñen arriba e en mesas de 12 persoas fan apoloxía de vamos a agredilas e que nadie ninguén di nada. Cal é a cuestión? Que cando tes a mala manía de ser directa e de estar en espazos que se supón que non son teus porque eres muller e eres demasiado nova, e aínda por encima tes micros, e cos micros nunca se pensou neso, pero os baffles sacativos que sean, aínda que veñan no bote do Colacao, amplifican as voces que mete medo. Entón, cando ti vas e reclamas o teu espazo e aínda por encima tes medios xornalísticos que che dan voz, eres unha persoa a combater. Xa non son o literario, Olliño con isto. E o mesmo vos pasa a vos dentro do profesorado. É dicir, agora estamos en esta situación de dicir vamos a non alzar moito as voces porque ás veces significarse directamente como dun xeito de expresarse máis preciso, de dicir vamos a tomar unha posición de cara ao conflito palestino, vamos a tomar unha posición de cara ao ensino público, de cara á sanidade pública. Isto é conflictivo, incluso dentro dos claustros, se sabédelo, verdade que sí? A cantos e a cantas de vos pasou? Que vos miren rariño, que vos aparten, que vos dixan, é que desas cousas non deberíamos falar.
O Día da Paz para unhas cousas, o Día da Paz para outras non. Non pensarás entrar no centro con esa Palestina, verdad? E dixo, me pensaba entrar espida, pero molesta vos máis que entre con Palestina que entrar espida. É así, sabedlo como a min. É dicir, por eso é tan difícil ser valente nos momentos nos que estamos vivindo agora. É tan difícil e ao mesmo tempo é tan necesario. É tan necesario as que temos voz e as que impactamos en outras vidas, como sodes vos nas aulas, estades no momento máis doce e máis comprometido do alumnado. Sodes referente. Sodes un referente que nas casas moitas veces non existe, que no día a día normalmente non existe. E iso é unha bomba. Como aprender ou como ensinarlles a non censurar a quen teñen ao redor, olliño, e non censurarse a si mesmos. É importante tamén ter esa capacidade de sementar preguntas, non sementar respostas e seguir combatendo día a día. Malia aos claustros, malia aos compañeiros, malia as xefes de estudios, directivas e demais. É duro educar, ninguén dixo que fora fácil. Pero, sodes xente valente, se estades aquí hoxe. Un pouco nesta liña, Rosa, realmente estivemos así, comentando distintas experiencias vitais dende distintos lugares, non? Que versaban un pouco sobre eses límites. Ti, na túa experiencia como escritora, sentiches en algún momento que sí que había eses límites a hora de expresar ou poñer en riba da mesa temáticas ou universos? A ver, eu agradezo enormemente a María que contase a súa vivencia, porque a mí non me pasou. E estou moi agradecida de que ti contes, porque digo, flipo, pero pasou eso, porque a mí nunca me pasou. Pasan moitas cousas. Entonces, no, por eso eu estou moi agradecida de... falaba antes Suso do contexto. Eu era a neniña entre os señoros. Claro. Para eso hai resistencia. Imaginade o que eu vi. E a miña pregunta, e acábalo de definir, eu creo que bastante ben, eu era a neniña entre os señoros. Sí. Que a implicación entendo do que é ser a neniña, non? Sí, sí. Eu non sei se te lembrarás, Rosa, que estivemos nunha entrevista que nos fixeron a varias narradoras, así, cando eu ainda non sacara ni sequera unha obra de narrativa. Ti antes dicías que te preguntaban cando sacache Resistencia, pois colleras ese tema. Era sempre esa pregunta aí. Rosa, por que os teus personaxes son sempre femininos? Claro, a pregunta esa pregunta, por eso decía do contexto. Agora a ninguén se lle ocurre facer esa pregunta, pero eu vivín con esa pregunta toda a miña carreira literaria, hasta que foi a gran eclosión das narradoras publicadas, e esa pregunta cesou por fin, pero era... Pero cesou porque fixemos moita resistencia, porque no meu caso a mí nunca me preguntaron ni sequera iso. O que me preguntaban era, que escribes para mulleres? Como algo secundario. Entonces eu tiña sempre a resposta articulada, que era, cando lle preguntes a Manolo Rivas ou a Suso de Toro, esa resposta que teníamos todos. Se escriben para outros, entón contesto esa pregunta. Esa era a resposta que nos pasamos respondendo durante moitos anos as narradoras. Cando lle preguntes a Suso de Toro por que o seu personaxe é masculino, respondo xeo porque os meus personaxes son femininos. Claro, era o contexto, a eso falaba eu e me refería. Por suposto que as aulas son un contexto da amabilidade, pero referíame ao contexto, a como evolucionou. E cando digo da evolución, é que a sociedade mudou moito e eu vía o que un pouco que decía Suso de cando el publicou Polaroid, como máis liberdade nas aulas, pero non porque vos sexades máis cobardes ou menos cobardes, sino polo contexto e por toda a legislación que vos están metendo en riba, non porque vos sexades máis libres ou menos libres. E iso si percibe incluso na rapazada que sae de aulas, que saen con outros medos que quen saiu aí 30 anos non tiña. Por que? Porque cada vez máis a legislación como que te vai pechando máis e a propia sociedade te vai pechando máis. E iso a mí o que me parece terrible. Esa autocensura por como vai indo. Cando
decía Suso, como mellor Polaroid hoxe non se publicaba, pois pode ser que non se publicase hoxe ou que non tivese receptibilidade na aula. Por que? Porque o contexto social tamén é moi diferente. Sobre eso de ser eu a neniña, vivín con iso, agora miro para atrás e o vivín como eu tirei para diante. Que pasa? Que fun divertida mentras era unha autora dun libro. Xa cando a carreira se iba asentando xa non era tan divertido ter unha neniña. Xa empecé a ser outra voz máis e empecé a ser competencia. Entón aí sí que xa deixei ese rollo de a neniña que temos aquí a e outra máis. Estou falando de outro contexto, e si xa cando empezabas a vender máis que moitos autores e empezabas a ter máis visibilidade que outros autores, empezabas a non ser tan... xa non era tanto a neniña, era... E aí sentiches cuestionada ou sentiches algún... Sí, sentiches algún tipo de cuestionamento pola crítica, tal vez, polo propio sistema? Eu recoñezo que tive moito apoio. Tive moito apoio por todas, e aí María dicía ben, porque xa era un contexto social no que eu me sentí moi arroupada por moitas mulleres. Por moitas mulleres. Non en ningún momento a min tal, porque eu vía os contextos nos que estaba, as mesas públicas nas que estaba, pero sempre me sentí moi respaldada por moitas mulleres, que sempre me apoyaron literariamente. Tanto as que me lían, como sobre todo moitas autoras que viñan que me dicían guai, eu vou a publicar, e que como que vían que, ostras, estamos aí. Eu si o sentí moito. Non podo decir que nunca me sentín soa, jamais, e algo que agradezo extraordinariamente, sí. Eu como lectora, e penso que probablemente fale en voz de moitas outras mulleres, agradezo ás neniñas e ás mulleres que decidiron escribir e facer a outras mulleres protagonistas das súas novelas, porque penso que moitas de nós pasamos moitísimo tempo lendo libros onde sentíamos que nunca aparecíamos. As construccións dos personaxes femeninos eran totalmente irreais e moitas veces ti creabas as túas condutas e comportamentos en base ao que a ti che decían que tiña que ser unha muller, cando unha muller non tiña moitas veces nada que ver co que nos libros se representaba, como se supoñía que reaccionábamos nas relacións amorosas ou en relacións de poder, non tiña nada que ver con iso. Entón, penso que gracias ao feminismo en xeral, absolutamente a todo, como decía Suso antes, a día de hoxe non se pode entender o mundo sen o feminismo. Penso que non se pode entender o mundo sen o feminismo porque ao final a humanidade, non se pode entender a humanidade e o feminismo pois é iso, non? Pero gracias a que inmensamente moitas escritoras e tamén algúns escritores que, tiveron a sensibilidade de investigar como as mulleres nos construímos e como sentimos, pois efectivamente a día de hoxe lervos, nos fai sentir que estamos aí, e que somos nós as que protagonizamos as vosas historias, e iso é moi bonito, realmente. Nesa liña, quero avanzar un pouquiño. Sí que é certo que as xornadas comezaron con... tiveron un poquinho de atraso, pero sí que me gustaría darvos presenza a vos, porque ao final, estáis aquí nestas xornadas moi longas e tendo esta mesa tan interesante que temos, penso que máis que eu vos vai propoñendo cousas, máis interesante tal vez que vos aproveitedes esta ocasión para que lle preguntedes as vosas cuestións ou que maticedes cousas cas autoras que nos rodean hoxe. Entón, vou abrir un pouco o debate, vale? Para que participedes. E se non hai participantes, pois continuo tirando preguntas, vale? Entón, non sei por aí se hai alguén que... Sí. Gracias por vir hoxe. A verdade que sería unha pregunta que valdría para calquera das que aprenda con distinta perspectiva, tendo a distinta perspectiva que compatio, por exemplo, por a época que tocou vivir. Eu vou a trasladar a María, tens que notar que son de Lugo, como tiro para a casa, e porque además a coñezo moito a seu, non só a súa obra, senón a súa actividade
súa militancia e o seu activismo en todos os sitios, pero particularmente en Lugo. Iba algo sobre o que dixo Rosa. As instruccións que sacou a Consellería no mes de xuño non foron as instruccións para ter un documento no que poñes a abrir expedientes. Non o facía con esa intención. Non fixo nin con esa intención o decreto de plurilingüismo, que seguro que aquí Suso tamén pode dar moitas leccións, porque despois de tantos anos non houve un só expediente a un profesor por impartir as aulas en galego, son de matemáticas, e teño moitísimos compañeiros impartindo aulas de matemáticas cando non se pode por lei, e ainda así a siguen facendo, e non houve un expediente, non? Oxalá houvese para poder tirar por aí, non? Pero non houve ese expediente. Todas estas instruccións tampouco naceron con esa intención de buscar expedientar ao profesorado, pero si buscaron, o que moi ben apuntaba a Rosa, para introducir no profesorado a autocensura. Non a autocensura que é tan perigosa. E que, tendo claro que houve contextos, eu non digo que sexan mellor, que estamos nun contexto complicado, pero claro, nosotros que celebramos o ano pasado 50 anos de sindicalismo galego, pois se veían as compañeiras que sí que foron apartadas por impartir aulas en galego e demais, pois claro, decir que a nosa situación é un contexto difícil dá un pouquiño de vergoña decirlo cando con compañeras que evitamos. Pero aquí nesta sala temos docentes que tevan moitos anos de experiencia, pero tamén temos docentes que están comezando. Non? Entón, ti apuntaches algo, María, moi importante do que a ti te pasou, isto estáche pasando con 20 anos de experiencia, e entón, supoño que o vivirás, te decías, claro, eu me pregunto, é alguén que está empezando e lle pasa isto, non? Entón, a mí gustaríame que fixeras unha reflexión para esta xente moza que está aquí tamén, que está empezando, moitas están opositando e que se ven con estas instruccións e que a autocensura a pode facer frearse non só para levar temas a clase, sino para levar un libro voso como lectura ás aulas, non? Que a experiencia, claro, cando eu como docente que levo 20 anos dando nas aulas e vexo estas instruccións, as leo e digo, vale, pero alguén que está entrando, pois o mellor, non? E a ti como escritora, se a ti che ven agora unha compañeira e che di, unha docente e che di, María, que non sei se este libro que tes aquí, si podrei facelo, que me dis, que me aconsellas, ou esa escritora que che di, quero comezar e quero tratar este tema nun libro, que me aconsellas, gustaríame saber que lles dirías, non? Bueno, son cero de dar consellos, non faz nada coa miña personalidade, pero bueno, sí que penso que é unha reflexión sempre, por iso dice ao principio que para mí é importante cando falamos dos aspectos negativos, e eu insisto, é moi importante poñelos no espazo público, tamén ten que ser para tirar reflexións que nos axuden a actuar, non? Tanto na miña perspectiva como autora, como imagino que vos como docentes, ao final do día temos que preguntar para quen facemos as cousas. Entón, se nós non permitimos que certos textos entren no espazo público, por exemplo, pola miña banda, ou vos non dadelo paso de levar certos textos ás aulas, ao final o que estades evitando é que precisamente con seguridade as persoas que máis precisen do apoio dese texto, do espazo dese texto, non poidan participar da sociedade na que están. Entón, para mí, esa é unha motivación que está moi por enriba digamos, xa sabemos que dicimos o persoal é político, non? Bueno, hai pouco escriben un texto que se chama o político por enriba do persoal. E iso quere dicir que moitas veces xa non é só pois que ti teñas que momentos de desánimo, de exposición pública ou dolorosos para ti no persoal, que obviamente vos teño moi a miúdo, non estou feita de cartón pedra, pero ao final, e tamén como dicía Rosa, é para que vale iso colectivamente? Porque se só escribimos para a nosa, digamos, satisfacción do noso ego persoal ou, bueno, desde esa óptica eu desconecto totalmente. O sea, eu penso que a escrita sempre é un acto colectivo, igual que a docencia tamén é un acto colectivo. Entonces, para min, o medo á exposición nunca está por enriba do que eu penso que podo conseguir para outras persoas ou para outros colectivos, ou como dicía Pati tamén, para a persoa que eu fun, por exemplo, de nena ou de adolescente, non? Alguén ten que facer ese traballo. Se non o faz ti, non o fai ninguén. Eu parto sempre desde esa perspectiva. Que teño que levar as hostias? Bueno, pois, a droga sí. Por fortuna non estamos soas e temos que ter os nosos recursos tamén, porque esta outra cuestión, non todo o mundo xa o dixen antes, hai que pensar tamén no privilexio que temos. Vos como docentes tedes o privilexio de estar en contacto coa xente moza, tedes o privilexio de poder ter un impacto que tamén se comentou, non? Nas vidas alleas. Bueno, pois
hai que utilizar esa idea de privilexio, non? O privilexio que temos de estar e de ocupar certos espazos para que poidamos tirar para adiante. Hai persoas que non teñen esa posibilidade, nin emocionalmente, nin, bueno, por circunstancias mesmo máis perentorias, non? Da vida, e non poden correr eses riscos, non? De feito, este segundo caso que comentaba da novela, a decisión foi tomada porque a editora non pode correr o risco desa animadversión que eu atraería, non? Para un proxecto. Entón, humanamente entendemos, pero eu no meu caso, xa digo, procuro ter ese faro, non? E pensar sempre, bueno, calibrar, en momentos nos que non teño forzas, tamén teño que calibrar, non? A miña propia forza, pero sí que sempre o impulso que intento trasladar é isto é máis importante que a mí, trascende algo, paga a pena, eu que me dedico ao boxeo, paga a pena subirse ao ring por isto. Se a resposta é sí, se non o facemos nós, queda sin facer. Entón, e iso, sempre conscientes de que non imos estar soas, que temos que buscar e crear, porque ás veces non as hai. Non falaba da compaña, a compaña hai que creala, non existe por si soa. Entón, temos que crear tamén esas redes de apoio e ser apoio para outras. Entón, dende esa perspectiva, o mellor, o medo da, que dices ti, da consellería, bueno, que me vamos a facer? Ou das familias, non? Bueno, pois é que, se non se fai ese traballo dentro da escola, o mellor hai persoas que nunca van ter acceso a un espazo amable na vida, non? Dicía ahora María das familias. Os pais e nais somos o peor. Sí, o que dicía. Eu vi e escoitei cousas entre pais e nais que me pregunto se o médico de cabeceira lle din determinadas cousas que pensa, porque todos opinamos sobre o profesorado, e iso me refería coa valentía para a xente que empeza, os que vos formastes e os que estudiastes e os que tedes estar e sacades unha carreira e sacades unha opo, sodes vos, non podedes permitir que chegue calquera a decirvos como tedes que facer as cousas. No, e iso sí que é importante e tamén o noto na xente máis nova que sai como un pouco máis insegura polo contexto, pola legislación, etc. Entón, tedes que ser vos que en un momento determinado tamén diga no, eu quero este texto por esta razón. E que vai haber pais e nais que vos digan mil cosas, somos o peor. Eu digo con toda, que dicir, eu digo porque teño unha filla no instituto e un no cole. E opinamos sobre todo. Entón, eu non escoitei a ninguén dicir cando pase pola Ponte de Rande darlle clases o que fixo a Ponte de Rande, pois isto debía estar un pouco máis pa aquí, isto máis pa lado, pero sobre a docencia sí. E a iso me refiro co que é importante o que falaba María de crear redes, crear apoio, de unirvos, pero saber que os profesionais sodes vos e que vai haber moita xente que vos cuestione, pero que non manda na aula debería de ser vos, preparando as vosas cosas coa vosa argumentación con determinadas cousas, pero sodes vos e iso non podería despermitir que vos ocupen tamén ese espazo e que digan, sexan os pais e nais que diga o que se pode ler. Eu, por exemplo, hai un tema co que me guerrean estaba me acordando agora, a mí non a nivel de temas, pero hai un tema co que a mí me guerrea moito as profes e os profes, que é co tema da lingua para textos infantís e xuvenis, que a tua lingua é moi complicada. Digo, é que non hai diccionario na tua casa, pero non é así. Claro, eu podería facer, podía reducir o léxico das miñas obras ao 50%, pero non me dá gana. É unha escolla. É unha escolla. Activa. Non me dá gana. Pasa iso, non é que non seja cuestión de valentía, é cuestión de ter que dar demasiadas explicacións. Claro. Eu xogando que digo, non me pagan o suficiente para ter que explicarche a ti, non? Claro. Pero creo que somos suficientemente valentes, a bastante nos estamos arriscando, porque non dependemos só da administración. Dependemos desa xente que nos mete a man aí dentro, que por non contestarlle, ti es gilipollas, verdad? Claro. E non podemos, temos que ter unha maneira decente, honrada, además hai que demostrarlo, además de selo. Por exemplo, recordo cando li na novela nos anos 80 de Suso, con Laroi, non? Decía, carai, por menos é algo diferente. Pero iso non pasa cas de literatura española. Aí ninguén se di que la Celestina tiene un vocabulario moi difícil. Entón, somos sempre as de galego, as que recibimos os paus por todos os lados. Eu non penso que seja unha cuestión de valentía, é unha cuestión de cansanzo.
Sí. A ver, efectivamente, pero todo ben tamén moito, e o que falamos antes, de como evolucionou o contexto, o que me refería. Pero movamos os marcos, non? Claro, pero, e efectivamente, eu cando estou aquí non vos estou botando nada en cara, ao contrario, estou dicindo, e eso sí me pasou nos grupos de, cando tocou dar algunhas charlas a rapaces que estaban en último de magisterio, un pouco apretarles un pouco as carabillas, de dicir, mandades vos, e se xa non deixedes que vos pisen. E efectivamente, e que é moi cansino estar sempre dando a batalla, efectivamente é moi cansino, e hai momentos en que dis, xa está, pero claro, é iso Eu non digo cansanzo de batallas, digo cansanzo de explicacións. Que, por tanto, o libro de Suso, pues, non o leu un profesor de galego que era Frades. Bueno, a min gustaríame apuntar unha cousiña a isto que dis, non? É cansado, ten que selo. É dicir, eu tamén fui un profe de particulares durante un tempo e cheguei á conclusión, tiña un neno por hora, unha nena por hora. Entón, chegas a outras realidades, a outros contextos. E non hai nada peor que iso, que che poñan un tema sobre a mesa e que ti o obvies por atender a outras cousas. Que é moi cansado, pero pensade que con que só haxa unha persoa na que impactedes do xeito no que impactaron en min, que iso é unha vida. Eu sempre que fago as presentacións dos meus libros, poño sobre a mesa que eu, se escribo, foi polo meu profesor de sexto de primaria, que se xubilou hai 3 anos. Ese home fíxome amar a poesía e a literatura. Por como era el como persoa, polo moito que nos ensinou como persoa, e polo moito que nos ensinou a todos os niveis de coñecemento. Se eu hoxe son a persoa que son, tamén, e me dediquei tamén nun tempo a ilustrar, foi porque tiven un profesor que me deu aulas en primeiro, segundo e terceiro da EXB, que eu ainda fixen a EXB, da EXB, que me dixo, Patri, que se che dá moi ben debuxar, por que non o faz? E eu dicía, eu que me sentía a persoa máis pequeniña do mundo, que era a persoa máis tímida do mundo, María ben o sabe, que era a persoa máis tímida do mundo, que nunca me atrevería a alzar a voz como estou facendo hoxe aquí, grazas a ese home e aos mundos que nos abriu, que eu son pouco diferente. É dicir, na carreira, profesoras e profesores decisivos que tiven. Xente que estades hoxe aquí, teredes lido e teredes recibido aulas de María Xosé Agra. O feminismo chegou a min gracias a esa señora. Que hai cousas que parece que a xente que agora facemos apoloxía do feminismo parece que fomos feministas toda a nosa vida. Era boa. Iso é porque houve alguén, e sobre todo algunha persoa docente, que impactou en nós e que non nos dixo sede feministas, senón que nos dixo dache de conta de que sempre estamos falando de señoros cando estamos falando de filosofía. Olliño, Olliño. Aquí tivemos profesoras no instituto que nos dixeron, tamén había científicas. Alguén que nos falou de Ángeles Alvariño en aulas, que dixemos, anda, se na Terra tamén tiñamos cousa boa. É dicir, facer fincapé nesa valentía, facer fincapé no cansanzo, pero facer tamén fincapé en todas esas vidas contra as que impactamos, Porque iso temos que facer sentir moi orgullosas e orgullosos do que estades facendo na sociedade. De como mudamos a sociedade, todos e todas nós, Olliño con iso. Que tamén que non nos digan que lecturas temos que ler. Obviamente. Que nos digan, non ten que ser esta por un infanto juvenil. No, bueno, pero habrá que ler outras cousas. Te ves ben unha batalla contra os compañeros e compañeiras. Como vas poñer as alumnos, os rapaces de terceiro da ESO? Eu insisto que cando se dan ese tipo de circunstancias, falabas de dar explicacións, eu creo que a veces perdemos moito tempo dando explicacións. Entón é simplemente, mira, lete a Lomloe. Xa está. O sea, a miña explicación é avalar, coller o PDF da Lomloe,
lételo. E pois xa falamos, xa está. É que moitas veces non temos que facer nada máis que iso. Lé, e cando teñas lido, falamos. Todo o mundo coñece deberíamos coñecer. Claro. Pois, se non a coñecen non pasa nada, están a tempo. Que lean. A lectura é maravillosa. Unha puntualización e seguimos con un par de preguntas máis. Simplemente quería recordarvos que fora tedes libros das autoras, vale? Por si despois cando saiamos pois vos apetece mercar algunha cousiña e ao mellor tamén queredes aproveitar que estando aquí tal vez vos asinen a obra, vale? Pois nada, sí, pois se queredes, nada, que saibades que tedes fora, sí. Nada, creo que había algunha sí. Eu tengo unha pregunta para María Reimonde. Gustaríame que nos dixeses algo máis. Que vai pasar finalmente con esa obra que non se quere publicar? Vas buscar unha editora diferente? Aquí hai trama. Por lo de agora estou collendo folgos. Estou nesa fase de coller folgos. Porque é un libro complicado. Entón, por lo de agora estou collendo folgos. Pero bueno, algún día atoparemos. Imos usar os dedos para que saia. Bueno, grazas. Agradecese os vos desexos. Algunha preguntiña? Sí. Eu, para botarlle un cable á compañeira miña que falou antes, eu penso que non é que non sexamos atrevidas e atrevidos, senón que, dado a carga de traballo que ten hoxe o profesorado, non nos dá tempo para todo. É dicir, temos que educar para todo, temos que facer mil cousas. Esta semana a prova diagnóstica, para que ven non sei que máis, para outra non sei canto, que ademais aproveito para dicir que imagino que todo o mundo é consciente con que pasou coa prova diagnóstica de galego, que medo me dá, vale? Entón, máis que nos sexamos atrevidas e atrevidas, é que non nos dá tempo a todo. É dicir que, por exemplo, agora estamos falando da literatura do espírito crítico, pois cantas voltas tes que dar para facerlle entender ao alumnado que eles van ler o que a sociedade queira. Porque ti chegas a un centro comercial e hai 7 andéis do premio Nobel ou do premio non sei que ou deste señor que sai en Telecinco e hai un andel de literatura galega onde atopas a Reimonde, tal, entendede? Bueno, digo Reimonde porque eu tamén son de Lugo, isto vai Entón, como lle temos que explicar ao alumnado que se queren ler o que hai que ler é o que realmente é interesante, non teñen que ir a unha superficie comercial e coller o primeiro libro que vas a topar según entras pola porta, porque eses libros son os que queren que leades. Se queredes ler algo máis, non tedes que parar aí, porque a sociedade quere que leades o que vos van poñer diante dos veciños. Entón, para facerles entender iso e para que teñan espírito crítico, hai moito que labrar antes, e o tempo é o que é. Entón, non é que non sexamos valentes. Eu penso que ese é un dos grandes problemas que temos hoxe en día o profesorado, porque temos tanto que, é dicir, antes os pais e as nais nas súas casas explicaban aos seus fillos e as fillas os problemas sociais. Hoxe non. Os pais e as nais non están cos fillos e coas fillas. Entón, educanse, como todos ben sabemos, nas plataformas. Entón, temos moito que facer para chegar a iso. Eu creo que non é que nos sexamos valentes. A ver, eu estou falando do meu punto de vista de que acabo de chegar a un centro de ensino que é como o pijo da cidade no que só a mí me di o resto do profesorado cando che veñan os pais e as nais. De momento non veo ningún. Eu sempre digo mesmo, oxalá veñan, oxalá, estou desexando que veñan. Non van cuestionar o meu traballo, porque ainda que sexa abogado, eu tampouco lle vou dicir, mira, ti és abogado, pois é que non teño nada que dicir da tua profesión, tampouco vai dicir da miña, porque non lle vou dar ese pé, pero oxalá veñan. É dicir, eu creo que que tampouco son de dar consellos igual que a María, pero se tiver que dar algún sería de oxalá, oxalá, porque cando veñen é cando eu lle podo explicar o que penso. É dicir, todo o contrario de ter medo a que os pais e as nais veñan, non quero que veñan, para explicarles que María Reimóndez é unha escritora de Lugo da que me sinto moi orgullosa e da que penso que o meu alumnado ten que coñecer porque é xusto a proximidade,
é o que quero que coñezas, antes que ese señor que sai Telecinco e que gañou non sei cantos premios. Entón, iso é o que lles quero explicar aos pais e as nais. Por iso está, vai que veñan. Se non veñen, tens que mandarles unha balacra que veñan. Claro, porque teñen un grave problema. É dicir, teñen un grave problema. Non é que os pais. Non, é que vai ir, porque eu quero que veña. Porque esta rapaza ten, é dicir, fai valoracións hacia o noso sexo, hacia as mulleres, ou hacia determinada corrente política, ou ten de fondo de escritorio no seu ordenador unha imaxe dun señor que non está permitido, que non quer, que me sinto incómoda, teño que explicar aos seus pais que non pode ter unha imaxe, pois, por exemplo, por dicir alguén, pois de Franco no seu ordenador, pois, ten que vir. Non é que viña porque eu lle vaya explicar un asunto, non, é que ten que vir, teño que chamalo. É que eu creo que precisamente o feito de que teñamos aquí autoras e autores que poñen en riba da mesa temas tan importantes como a memoria histórica, o feminismo, conflitos internacionais, temos, se nos vamos á literatura galega, temos 300.000 exemplos, entón creo que é unha boa maneira precisamente de combater iso, non? Si, eu só quería apuntar o que dicías, que para min é moi importante esa idea de traballo ecosistémico. O sea, cando falabas das grandes superficies, claro, temos que, e aí agora vou ser crítica con quen me corresponde, que coas autoras e os autores. Non podemos andar presentando os nosos libros cando se traducen en castelán en Galicia, en librerías que só se comunican en castelán. Se empezamos a perder o norte nese sentido, que vamos pedir despois? Quero dicir, temos que alimentar as librerías que dan valor ao libro galego, temos que, dicir, todo, ten que haber unha coherencia das cousas, e esa coherencia é o que tamén despois molesta a que non é coherente. María, porque o feito de escribir, a escolla que tedes todas vos de escribir en galego tamén é outro xeito de posicionarse e de expoñerse a esa censura tamén da que falábamos, non? Pero que a escolla é escribir en castelán. Esa é a escolla. Que queres ocupar un sitio nunha gran superficie? Claro, é que a escolla é escribir en castelán, porque ao final escribir en galego debería de ser o natural. Xa en si mesmo que unha persoa de Galicia escriba en castelán e despois traduza os seus libros ao galego. O sea, que xa vivimos nunhas reviravoltas que son medio, non sei, a min ás veces resulta moi difícil comprender certas cousas, porque parece como que hai unha visión negativa sempre, que para volver ao principio da mesa, non de o comprometido. Non, pero que aquí esas persoas están comprometidas con outros valores. Poden ser os valores dos cartos, poden ser os valores da fama, poden ser os valores de moitas cousas. Eu agora, cando vamos aos centros de ensino, vemos, e seguramente vos 1000 veces máis que a mí, que ser famosa e famoso é unha profesión. Que si estamos, é o que dicimos, estamos nunha roda na que realmente na literatura galega temos unha ferramenta e uns materiais maravillosos que constantemente se están poñendo nun segundo plano. E iso, se o facemos as persoas que estamos no propio sistema literario, a min realmente é o que me enrabecha, porque se xa o que nos rodea está así, pois se empezamos a facer esas cousas, eu, por exemplo, como política autorial, non saco libros simultaneamente en castelán e en galego. Agora, o Casadamos hai un catalán, perfecto. Pero non podo matar o meu libro en galego cun libro en castelán que vai ter unha visibilidade moitísima. Eso tamén son decisións do compromiso máis invisible das persoas. Entón, claro, eu creo que hai que falar no espazo público destas cousas, porque senón o ecosistema final acaba ou sendo diminuto ou morrendo de inanición. Suso, Rosa, con respecto a iso, cal é a vosa visión, Suso, no teu caso, pois porque tes moitos anos ás túas costas, xa como escritor e tamén, Rosa. No, como escritor. Máis que nada por entender se hai unha evolución, se sentistedes unha evolución con respecto a esta temática, ao emprego, a escolla da lingua e ao final as implicacións políticas que iso pode ter a nivel de vendas, a nivel de visibilidade, a nivel dos espazos nos que apareces, etc. Ben, todo o que está a falar aquí é de relacións de poder, non? É dicir, nós o que podemos facer
o asunto é a ideoloxía de cada quen. Pero, efectivamente, o traballo, penso eu, de alguén que quere explicar algo é situar, poñer en contexto o que se analiza. E, entón, evidentemente, hai que falar das relacións de poder sempre. Neste caso concreto, agora último, non? Isto do tema da situación da literatura galega, da literatura en lingua galega, pois, efectivamente, houve unha evolución. Houve unha evolución grande que, como remítome de novo ao anterior, é dicir, tras a morte de Franco houve un momento dunha certa liquidez relativa, moi relativa, porque estaba todo tramado e todo organizado polos Estados Unidos basicamente e polo Estado, pero houve un certo momento dunha certa liquidez de debate aberto a buscar cales eran os límites. De feito, o golpe do 23F foi precisamente un momento de cortar con eses anos en que había unha certa búsqueda por parte das persoas e da sociedade de abrir os límites ao máximo, de vivir en liberdade, e precisamente a partir de aí cortouse e canalizouse o proceso. Pero aí xe todo, nos anos 80, foi un momento no que había unha certa, para a literatura en lingua galega, houve un momento de expectativa, creáronse premios literarios, e había unha certa actitude social de autoestima maior da que hai hoxe, un sentimento que políticamente non se expresaba, pero había un certo sentimento de querencia. Entón, pois, houve un momento de expectativa e de desexar que os escritores, que eran maiormente varóns, sobre todo na narrativa, pero tamén en xeral, pois, efectivamente, fosen para arriba, e eran valorados. É dicir, figuras como, por exemplo, que foi o Alfredo Conde naquel momento, pois hoxe non se entendería, pero naquel momento foi premio de las letras, non sei que, era unha figura valorada pola sociedade, e de feito estou seguro que houve moitas nenas ou mulleres actualmente que se chaman Noa, probablemente por unha novela dele. É dicir, quere dicir que era un momento impensable hoxe. Bueno, pois todo iso foi cambiando. Tamén houve unha certa receptividade dentro do Estado e había unha cota para ver un escritor en catalán, un escritor en euskera e un escritor en gallego. Eu coleime por outro lado e foron dous en galego. Pero basicamente, era así un esquema que estaba previsto, pero hoxe xa nin eso. Entón, realmente houve un encollemento da liberdade de expresión en todos os sentidos. É dicir, eu puiden colaborar na Vanguardia, en El País, na cadena SER, en tal edad, que hoxe non podería. As miñas opinións hoxe non podería. É dicir, o modo en que se foi definindo todo, tanto as propias empresas de comunicación, os marcos sociais e ao mesmo tempo tamén a radicalización das posturas políticas, tamén pola miña parte, porque tamén se foron pola outra parte, pois impedirían que pudese facer xornalismo de opinión dun modo regular en medios estándar, estatais, non? Entón, todo iso cambiou. E hoxe a min, a última novela miña, as miñas axentes xa non encontraron editor en castellano. É dicir, entón, terme varias razóns. Unha delas era que era un señor maior. Non é broma. E dixeronme, pero vamos a ver, dixeronme, mira, bueno, por eso non entramos nese tema. O caso é que, efectivamente, todo foi cambiando, moito, non?